Este domingo Ribeira acollerá o Festival de Nadal da Asociación Cultural Alfaia. Un centenar de nenos e nenas ofrecerán diversos espectáculos de baile e música en directo. O 21 de decembro, o Auditorio Municipal de Ribeira acollerá o esperado Festival de Nadal da Asociación Cultural Alfaia, que contará coa participación de 100 de nenos e nenas. O evento, que dará comezo ás 7 da tarde, destacará por unha serie de bailes de diferentes xéneros musicais. Van a participar unhas 100 nenas e nenos da asociación e tendrá unha duración de aproximadamente unha hora e 10. Non moito máis de aí. As cancións son un remix moi distribuído, hai cancións en español, hai cancións inglesas, hai cancións de todo tipo, pero bueno, para sabelo teredes que vir. A concelleira de Cultura, Ana Barreiro, destacou que o auditorio segue sendo un epicentro cultural durante o Nadal, subliñando a importante implicación de Alfaia nesta época, tanto no festival como no Belén Vivinte que terá lugar o 5 de xaneiro. Nós non temos máis que palabras de agradecemento para a asociación, porque non só colabora a nivel programación de Nadal, sino que colabora ao longo de todo o ano. Teño que recordar que é un punto moi importante dentro da programación do Samaín, tamén colabora no San Cristóbal e dentro tamén da programación de Nadal, pois a Asociación Alfaia fai un Belén Vivente que vai a ser a delicias de todo o mundo, neste caso vai a ser na Plaza do Concello este ano novamente. Dende a asociación animan a veciñanza a acudir a este especial festival. Quería invitar tamén a xente de Ribeira e arredores que se animen a vir. Repartíronse entradas entre as familias das participantes, pero bueno, aínda quedan entradas para os que queiran unhas pouquiñas para os que queiran vir a disfrutar do noso Festival de Nadal. A entrada ao festival é gratuíta, pero as familias participantes recibiron entradas anticipadas, polo que se recomenda chegar cedo, xa que o aforo é limitado. A apertura de portas será media hora antes do comezo do evento.